son Moraima e o meu irmán Martiño. Imos vos contar unha historia que vivimos cando éramos máis pequenos. Recordamos que a nosa familia tiña unha embarcación que se chama Salgarita, na que saíamos a navegar e pasábamoslo moi ben. Queremos saber onde está, como está e se podemos volver a navegar nela. Imos a preguntar a nosa nai a ver que sabe dela. Que significa o nome de Salgarita? Podes volver a dicilo, por favor, con Salgarita? Joder! Salgarita é como se chaman en bueu e solo as mulleres que se comportan dunha forma libre, diríate incluso como que non dan explicación, sabes? Que salen da casa sin ter que dicirle como nada a nadie, teñen vida propia. Gustábache navegar nela? Misma cara. Sí, vexoche a cara, vexoche. No 2018 é a primeira vez que eu navego. Era un encontro, sí, o encontro dos galos de bueu. Que sí, foi increíble, vos eres super pequeniños. Cando volvín a mirar esas fotos era como, wow, que grande sodes agora. Desde ese momento hasta hoxe, sacando o cacho do confinamento, sempre navegamos. Pódese volver a navegar nel? Xa, se se pode volver a navegar nel, en este momento hai unha xente na Illa de Arousa que sigue navegando con el. Nesta temporada, vale, deste verán pasado, sei que a Salgarita estuvo en moitos sitios, estuvo en Cau de Cruz, bueno, estuvo en diferentes sitios. Co cal, xa se navega nela, pero hai outra xente que a cuida, o importante é que a cuiden. E se vos queres navegar nela, tedes que buscar por ela. Teñoche unha última pregunta. Contame. Reparouse unha vez a Salgarita? Ai, que ben as pronuncias, por favor. Reparouse donde se arregla aquí nos Asteleiros Catoira e entendo que é Ramón. Despois do que nos fixo nosa nai, decidimos entrevistar tamén a Ramón Collazo, que é un carpinteiro de Ribeira que ten un asteleiro en Rianxo. A ver se el sabe onde está a Salgarita. Hola. Moi boa. Estamos buscando a Ramón. Pois eu penso que xa o topachedes. Son eu. Si, hola. Reconoces o barco? Non. Podes nos falar da Salgarita? Si, home. Este é o barco que tes aquí o teu carón. Cando se fixo foi nunha escola obradoiro que o Rianxo fai uns anos, pero en realidad non empezaron por facer este barco, empezaron por facer a lancha xeiteira que está aí afora no náutico, que ese sí que é un barco típico de aquí de Rianxo, desta zona, as xeiteiras, cando eran máis pequenas chamábanse burriños, e despois co restos sobrantes das madeiras da lancha xeiteira, que era bastante máis grande que esta, fixeron esta luceta na que estás apoiado ahora mismo. Quen o construiu? Isto construiu un mestre carpinteiro que se chamaba que vive Feliciano Buín. É quen dirixeu esa escola obradoiro de carpintería de Ribeira fai uns anos aquí en Rianxo. Que tipo de barco é? A Salgarita? Sí. A Salgarita é unha buceta que non había, sobre todo, a partir da ría de Noia hacia arriba. Aquí había moi poucas, pero en cambio ocorreuselle facer este barco. Usábase moitísimo para rastear ao berberecho e incluso para sair a faenar a pescar desa zona para arriba, de Portosín hacia arriba, Noia, Muros, incluso nas rías en Lira, Carnota, todo por aí, hai este tipo de barcos. Como a arreglaches? A ver, o que é todo o casco hacia baixo, a obra viva, chamamos, non, estaba bastante ben, pero hacia arriba, esta rejalas na que estás apoiado, por agua dulce e abandono, estaba un pouquinho deteriorada. Entón, foi os traballos que máis fixemos. Todo eso foi arrombado fai un ano e medio, me parece. E cando chega ás nosas mans, chega co nombre de Salgarita. Pero antes, en algún momento, alguén lle chamou la araña. Aquí hubo moitos cambios no barco. Eu conocina como Salgarita, teño que dizer. Esperamos que vos gustara esta historia. Para nós é moi importante porque ten moito valor emocional.
Gustounos moito volver a ver a Salgarita e que estuvera arreglada. Estamos agradecidos cos que se preocuparon por mantela en bo estado e cuidala, e porque temos a oportunidade de volver a navegar nela. Vai. A estratosfera. Niño, imos que no